Estar na cidade de Pontevedra, ser a representante da candidatura xunto con todo este grupo de compañeiros e compañeiras, que é a parte sustancial e significativa desta candidatura, que somos as persoas que escollestedes vos, que a cidadanía escolleu nun proceso no cal participaron 10.000 persoas, e a cidadanía é sabia e sabe a quen pon encabezando os proxectos e quen fai que estes proxectos sexan tan plurais e quen fai que este composto por tantas persoas diversas e que compartimos uns obxectivos comuns de axudar a xente que quere poñer as institucións ao servicio da cidadanía. É por iso que queremos mudar esa forma de facer política, democratizar os procesos para democratizar as institucións e que sexa a voz da cidadanía que este intervindo en todos os asuntos da política. É por iso que tamén entendemos que o señor Feijóo lle resulte complicado entender que podan existir procesos democráticos en vez de escoller para representar aos partidos políticos a persoas pola xente máis que polas súas afinidades persoais, os seus negocios ou os seus amiguismos. Entón, cando sempre fala de barullo dentro da Marea, o que hai na Marea é moita democracia, é moita pluralidade, moitos obxectivos comuns, e hai unha forma oposta de facer política que el leva facendo durante todos estes anos. E creo que é por eso máis importante daqui ao día das eleccións que tanto eu como os meus compañeiros aquí en Pontevedra, da man do noso candidato Luís, poidamos facer unha reflexión por toda a provincia e explicarlle a xente que non é simplemente que queiramos votar a Feijóo porque sí, sino que nós o que queremos poñer de manifesto con argumentos e con propostas é que Feijóo é o peor xestor, o peor político e a peor lacra que sofreu Galicia dende que existe democracia nos tempos recentes. É o que máis destrozo fixo a nivel de emprego, o que está lastrando a modernidade tanto dos sectores productivos aos que está abandonando como das industrias, das empresas, das administracións. Sabemos que está tirando cos nosos cartos non solamente os rouba, sino que os que utiliza supostamente no ben común está malgastándoos e sempre para axudar as súas empresas amigas na maior parte dos casos porque el non cree no público e non cree en axudar aos da baixo. E nós temos unha vontade de facer unha política distinta e que a política este no centro das institucións para a xente e que non sexan os negocios dos amigos dos políticos o que este no centro da vida política das institucións. E iso é a clave principal que queremos amosar e de que, repito, que temos que desfacernos deste señor de Núñez Feijóo porque é a peor lacra que está impedindo o desenrolo da nosa terra e da dignidade dos nosos traballadores e traballadoras e da xente da ben, que é a que está levantando dende fai décadas o noso pobo para que deixe por fin a Galicia medrar en vez de seguir estafando, enganando e meténdolle medo á xente, e que deixe a sanidade funcionar, que deixe o persoal da sanidade facer o seu traballo, que os cartos que se invirtan en sanidade sirvan para dar un servicio de calidade e non para alimentar as empresas das cales despois saen portas giratorios para que eles sigan vivindo por riba das nosas posibilidades, e que somos rebeldes, claro que sí, pero somos rebeldes competentes, somos as persoas con máis conciencia social e política das últimas décadas, a xuventude que se veu sin futuro, a xuventude que quere un presente mellor para nós, un futuro de tranquilidade para os nosos maiores e un futuro real de oportunidades e dignidade para os nosos pequenos, pero dunha maneira distinta, donde sexan as persoas o centro, non o capital. Non quero enrollarme máis, quero darlle paso xa ao noso candidato, unha persoa que se caracteriza por a humildade, que se caracteriza pola coherencia, pola profesionalidade, por esa rebeldía competente e que vai a ser a persoa que vai a representar millor que ninguén a esta marea galega, a esta marea de xente que quere devolver as institucións á xente de Galicia. Moitas gracias e deixo vos a Luís.